veces falando con amigos, con coñecidos, contas algunha historia das que che contan as xentes de personaxes, de acontecementos, e outro día me dicía alguén: e por que non as contas? Home, non sei se son de interés ou non, pero agora me acordaba pasar por aquí, estou en Fornelos de Montes, concretamente na parroquia de Estacas, e subindo de Bustelos hacia Mondariz, aquí cerca nunha zona arqueolóxica que hai gravados que veñen a contarnos de que xa fai miles de anos aquí había presencia humana, posiblemente tamén adicada á gandería, aunque hoxe está desaparecida. Esta foi unha zona gandeira moi importante. Bueno, pois me contaban o outro día que aquí, antes de haber estas carreteras, neste cruce de camiños, por aí se vai para Mondariz, por aí creo que para Ventín, por aquí se sube cara ao Suído, por aí se volve a Bustelos. Este era un sitio con abundancia de lobos, e nesta encrucillada era fácil que pasaran moitos lobos, era un sitio de tránsito destes animales, non? Bueno, se me olvidaba, por aí se vai para a cidade dos Mortos, a costa do Alén tamén. E aquí había un veciño daqui, da zona de Bustelo, que chamaban Martiño o Matalobos. Este home aquí tiña un caseto, pasaba moitas horas, era un home que se dedicaba ao xornal, e que ademais, entre as súas cousas, era cada vez que podía matar un lobo. Daquela, que era importante, regular a abundancia de lobo, que era un enemigo dos gandeiros, pois a este home se lle daba, por cada lobo que mataba, el paseaba a piel polas aldeas e lle daban unha cantidad de cartos, un donativo por os lobos que mataba. Outra das cousas que me contaron deste Martiño era de que era un gran coñecedor do monte e un gran rastreador. Me contaba unha anécdota que un día aquí a un xabarín grande, este home lle pegou un tiro, o animal marcha ferido, e contan de que era tan bo rastreador que conseguiu seguilo monta a través ata Freaza, que queda a unha distancia considerable, e ali coller o animal e tal. Historias deste personaxe que aquí tiña un caseto no que el se abrigaba e esperaba o lobo. Non sei se vos interesa a historia, pero como me dixeron, oye, conta algo, pois aí queda a historia de Martiño o Matalobos. E se vos interesa, pois eu vou contando alguna. E agora márchome por aquí, que os tesouros ás veces quedan lexos. Ta logo!